presentándonos que eu lateral. Sospeito que, ademais de nós, varias promocións anteriores xa coñecían algúns deses PowerPoints do profesor Santos Solla. Eses PowerPoints sobreviven ao paso do tempo mellor que a propia facultade na que xa estamos. Hai cousas que cambian, hai cousas que sempre permanecerán así. Nos cambiamos moito. Daquela éramos alrededor dun grupo de 30 persoas. Hoxe somos tan só 12. E cando penso niso, non penso só no número de graduados, non penso só nos meus compañeiros. Penso naquelas historias que hai detrás, nas persoas, en todo o que aconteceu entre aquel primeiro día e esta tarde. Porque detrás desa diferenza hai dificultades, hai decisións, hai cambios de rumbo, obstáculos, momentos nos que as cousas non saíron como estaban previstas. E tamén hai moita perseveranza, porque chegar hoxe ata aquí non foi fácil para ninguén. E por iso creo que este momento ten tanto valor. Ao longo destes 4 anos aprendemos sobre cidades, paisaxe, mobilidade, patrimonio, cartografía, demografía e ordenación do territorio. Moitas cousas máis que podería nomear, pero sobre todo aprendemos a mirar o mundo. Como xa mencionaron aqueles lentes xeográficos que se fora por fama teníamos xa unha óptica. A xeografía non só ensinounos a mirar o mundo de maneira distinta, senón tamén a entender que non existe un só camiño. Cada territorio é diferente, cada paisaxe é diferente, e cada persoa percorre a súa propia ruta. Por iso, hoxe, quero ter un recordo especial para todas aquelas persoas que chegaron ata aquí por un camiño máis longo. Porque ás veces a universidade parece unha carreira de velocidade. 4 anos que pasan moi rápido. Pero a vida non funciona así. Hai persoas que necesitan máis tempo. Hai persoas que atopan máis obstáculos. Hai persoas que teñen que superar circunstancias que os demais nin sequera coñecemos. E precisamente por iso hai algo profundamente emocionante en ver chegar a meta que nunca deixou de avanzar. Porque o mérito non está en chegar primeiro, o mérito está en non renderse. E creo que todos sabemos que nesta promoción temos exemplos magníficos disso. Ao longo destes anos tamén compartimos moitas cousas que nunca aparecerán nun expediente académico. Compartimos horas de autobús, compartimos cafés, moitos cafés. Compartimos apuntamentos, compartimos preocupacións, nervios, alegrías. E compartimos unha cantidade absolutamente inxente de opinións. Porque se por algo se caracterizou esta promoción foi en que nunca nos faltou unha opinión. E normalmente tampouco unha queixa. Creo que todos os profesores que están nesta sala poden confirmar que raramente nos quedábamos calados. Sempre existía unha pregunta, unha proposta, e sempre había un debate, e ás veces incluso unha pequena revolución na aula. Pero mirando cara atrás, creo que iso tamén falaba ben de nós, porque significaba que nos importaba, que vivíamos a carreira con intensidade, que sentíamos que formábamos parte dela. Penso nas saídas de campo, nos mellores recordos destes anos e nos kilómetros que compartimos todos xuntos, nas horas de autobús, neses ratos na parte de atrás do bus, onde algúns pasábamos máis tempo facendo bromas que mirando por a ventana. Penso nas conversas que empezaban falando dunha materia e remataban falando da vida. Penso en compañeiros que parecían vivir nun fuso horario distinto ao resto da humanidade e conseguían chegar 20, 30 ou incluso 40 minutos tarde a clase sen perder a calma. E penso especialmente na saída rica, porque creo que foi unha das experiencias máis especiais que vivimos xuntos. Foi unha desas ocasións nas que deixamos de ser simplemente compañeiros de clase. Foi unha desas ocasións nas que nos coñecemos mellor, nas que compartimos tempo e nas que construímos recordos xuntos. Ademais de recordar o momento no que subindo a mina de Cortán, casi o último momento xuntos. Algo que visto con perspectiva probablemente non aparecía na guía docente. Penso que contribuiu todo bastante a unha experiencia educativa integral e que ao final esas historias son as que quedan. As que seguiremos contando anos despois, as que nos fan rir cando volvemos a xuntarnos. E creo que niso consiste realmente a universidade. Non só no que aprendemos, senón no que vivimos. Tamén tivemos a sorte de atoparnos con persoas extraordinarias polo camiño. Profesores que deixaron a súa pegada máis alá das súas materias. Persoas que hoxe temos a inmensa sorte de chamar padriños desta promoción, María José e Paco. Dous nomes que provocan inmediatamente un sorriso en case todos os que estamos hoxe aquí. Porque representan algo que vai moito máis alá da docencia. Representan proximidade, humanidade, cariño. E representan esa sensación de sentir que a facultade tamén era un pouco unha casa. Ou, como diría Paco, a súa santa casa. E creo que poucas expresións describen mellor o que moitos sentimos durante estes anos. Porque esta facultade acabou converténdose nun lugar ao que pertencemos. Quero lembrar tamén a outras persoas que nos acompañaron durante este camiño. A Miguel Pazos, a Ramón, a Ángeles, Carlos Ferraz, Alberto Martín e Martín Laje, ademais de todos os profesores que non puderon estar hoxe aquí.
Incluso os que nos fixeron sufrir máis do que nos gustaría recoñecer foron quen de marcar estes 4 anos. Todos tivemos algún exame que parecía imposible, pero precisamente por eso valoraremos este día, porque chegar aquí significa que xa superamos todo iso. Quero dedicar tamén unhas palabras ás nosas familias, porque ninguna persoa chega ata aquí sola. Detrás de cada estudante hai moitas persoas que os estiveron acompañando durante o camiño, persoas que escoitaron as súas preocupacións, que ofreceron apoio e que estiveron presentes nos momentos bons e tamén nos malos. Pais, nais, avós, irmáns, parellas, amizades, grazas, porque este logro tamén vos pertence. Porque detrás de cada un de nós hai un esforzo invisible que merece ser recoñecido. E agora gustaríame decir algo aos meus compañeros e compañeiras. Algo que, sinceramente, dentro de 20 anos probablemente non lembraremos. Non nos lembraremos das notas dun examen, non nos lembraremos dunha práctica, non nos lembraremos de moitos traballos que xa entregamos, pero si lembraremos quen estaba sentado ao noso lado, si lembraremos as persoas, as risas compartidas, os cafés, os autobuses, as saídas de campo, as conversacións e os momentos compartidos. Porque, ao final, o máis valioso que nos levamos da universidade non aparece nun expediente académico. Levámoslo connosco, nas amizades, nos recordos, nas persoas que formaron parte desta historia. E se hoxe tivese que dar unha única lección destes 4 anos, non sería unha lección de cartografía, non sería unha lección de urbanismo, nin de demografía. Sería algo moito máis sincero. Aprendín que a competitividade serve para chegar antes, pero que axudar aos demais serve para chegar máis longe. Que nós chegamos ata aquí precisamente porque houve persoas que nos axudaron polo camiño, persoas que compartiron apuntamentos, persoas que dedicaron tempo, persoas que tenderon unha man cando fixo falta, persoas que entenderon que o éxito ten moito máis sentido cando é compartido. Dentro dun rato faremos fotografías, brindaremos, riremos, celebraremos, e mañá probablemente a facultade seguirá exactamente igual. As aulas seguirán aquí, os corredores seguirán aquí, os despachos tamén, pero non xa non. E creo que aí cada un entende realmente o que significa graduarse, porque graduarse non é recibir un título. Graduarse é darse conta de que unha etapa que parecía eterna acabou converténdose nun recordo. E de que, sen saberlo, estábamos vivindo algúns dos mellores días das nosas vidas. Por iso hoxe non sinto tristeza, sinto orgullo. Orgullo por todo o que fomos capaces de conseguir, orgullo por as persoas nas que nos convertimos, e orgullo por poder ter compartido este camiño con todos vos. Moitas grazas por todo o vivido. Parabéns, compañeros e compañeiras, e que a vida vos leve moi longe, pero que nunca vos faga esquecer quen fostes, quen camiñou ao vosso lado e todo o que fostes capaces de conseguir xuntos. Moitas grazas.